A plataforma Stop Desafiuzamentos Barbanza ven demostrar a súa satisfacción pola decisión do xulgado número 2 de Ribeira de suspender a toma de posesión dunha vivenda dunha familia de Boiro, que estaba prevista para o próximo día 15 deste mes de novembro. Ao parecer, a intermediación da propia plataforma, así como tamén a axuda de Cáritas de Boiro e o Departamento de Servizos Sociais deste municipio, posibilitou chegar a un acordo coa entidade financiera. Ao parecer, os afectados permutaran no ano 2003 unha finca da súa propiedade cunha coñecida promotora comarcal, a cambio dunha vivenda. Sen embargo, a promotora non cumpriu cos seus compromisos crediticios e o banco iniciou unha execución hipotecaria sobre os bens afectados, que incluían tamén a vivenda desta familia. O acordo coa entidade financeira, coa que están a negociar a posibilidade de que se lle conceda un alugueiro social, permitiría a esta familia poder seguir dispoñendo da súa residencia.